Előasszony, egy percben. Obrigada, presidenta. Partillamos que é moito importante contar con datos científicos certos e de cualidade para unha boa xestao das pescas. Mas consideramos que no novo cuadro nunca deberá interferir o desenvolvimento normal das actividades da pesca artesanal e costeira, e que nao deberá ser máis gravoso en termos económicos e administrativos para as frotas. Pedimos que a recollida e xestón dos dados teña en conta as especificidades da frota e que os dados socioeconómicos e ambientais se tornen nunha parte fundamental da información recollida. En cuanto aos dados socioeconómicos, pedimos que se visibilice tamén o papel e a situación das mulleres nas pescas, das mariñeiras, redeiras, mariscadoras e outras mulleres que traballan neste ámbito. Así mesmo, os limiares abaixo dos quais non será necesaria a recollida de determinados dados ou a realización de campañas a bordo deberán ser definidos tamén tendo en conta o tipo de frota e os seus impactos nos recursos. Obrigada. Én is köszönöm. Valesza képviselő úr következik 2 percben. Thank you, Madam Chair. The EU framework for collection and management of fisheries data is in place since year 2000. Under this framework, the member states collect and manage and make available a wide range of